Dende o principio dos tempos, as lendas e os mitos marcan a historia da Costa da Morte. Os numerosos naufraxios que nela aconteceron acrecentan a lenda. Nos seus fondos mariños repousan todo tipo de embarcacións, dende naves romanas, galeóns, veleiros, pesqueiros, fragatas, submarinos. Foi a finais do século XIX e principios do XX cando aconteceron nestas costas os naufraxios máis graves que afectaron principalmente a mariña inglesa e que acrecentaron a súa lenda negra. En 1870 afúndese en alta mar o Captain de Royal Navy, no que faleceron 487 tripulantes. Co afundimento do Serpent, un buque escola da mariña inglesa, perden 675 vidas. Os corpos recuperados foron sepultados no lugar que se coñece co nome de Cemiterio dos Ingleses. De todos, o naufraxio que está máis presente nesta comarca é o do mercante Nil, que encallou no 1927 cheo de enseres, máquinas de coser, teas, fariñas. Ademais, existe unha lenda que conta que as noites de temporal, con choiva e néboa que impidían a visibilidade, algúns habitantes das aldeas saían a pasear os seus bois xunto aos cabos, colgando dos cornos dos animais farois encendidos que simulaban as luces de outras embarcacións. Contos, historias, naufraxios dunha costa cuxo nome foi acuñado pola escritora Annette Makin, amiga da Raíña Victoria, muller de Alfonso XIII, quen a finais do século XIX lle deu denominación The Coast of Death. Susurras nin pleitos, sin quintas nin portas.